Como empleadas de fogar, o que a nosa reivindicación son de estar na Seguridade Social como todo traballador e que nos teñan en conta no goberno, os gobernantes, os nosos, tanto de Galicia como os gobernantes do Estado español, pois que eliminen o réximen ese especial que hai para as traballas de fogar, as traballadoras de fogar, e que nos metan no réximen normal, xeral, da Seguridade Social como todo o mundo. As empregadas de fogar teñen un réxime específico que é diferente ao réxime xeral da Seguridade Social, que se asemella bastante a un estado de semiescravitude, non cotizan paro, non teñen baixas hasta un montón de días de enfermidade, diferentes conceptos que simplemente, lles fixeron un réxime especial, non sabemos moi ben se polo tema da migración, ou moi ben por qué, ou por ser traballo de mulleres. Entón a nosa participación nestas xornadas se debe sobre todo a que somos un colectivo que fixo acción de rúa na cidade para pelexar un pouco por estes dereitos. Porque somos moitísimas, somos o terceiro colectivo en España de mulleres que traballa anónimamente. O que ten unha casa é amo da súa casa, pero as empregadas de fogar, pois non, temos os mesmos dereitos e queremos todos os dereitos que teñen os demais traballadores. Sigue sendo clarísimamente un traballo de mulleres. Foi nun momento, hasta aí moi pouquiño, traballo de mulleres de determinados colectivos, principalmente mulleres migrantes, en situacións irregulares, co cual era máis fácil ter, no caso das internas, non era máis fácil ter internas estranxeiras. Agora xa nin eso, a situación económica mundial, supoño, fai que as propias autóctonas tamén sigan recurrindo moito a ese traballo. Non podo decir 100%, algún empregado de fogar haberá, pero prácticamente o 100% das empregadas de fogar son mulleres. E os empregadores, ou empregadoras, pois que sean un pouco máis conscientes, que teñan un poquinho de conciencia e que lle paguen un sueldo digno, porque as empregadas de fogar tamén comen, teñen fillos, pagan hipotecas ou pagan lugares de vivenda ou que sexa e necesitan un sueldo digno. Que pouco a pouco tamén é moi importante o traballo que se está a facer. Nós somos un pequeno colectivo dentro dunha vila, traballamos nun barrio, nun centro social, pero sí que creo que está sendo moi importante a labora de outros colectivos, as propias traballadoras de fogar. Hubo dúas propostas non de lei no Parlamento galego, unha no 2003 e outra no 2005, pero todo se quedou así. Na plataforma estatal tamén, falamos co secretario xeral da Seguridade Social, si, había aí uns proxectos, pero logo cambiou o goberno, todo se quedou en nada, e entón seguimos aí loitando e xuntando. En Santiago de Compostela, pois si, temos a axuda da CIGA e da CU, que estuveron con nós desde o principio, Centro de Traballo de Cáritas, e un montón de asociacións de veciños, de feministas, e de todo tipo de mulleres que si nos apoian. Que é moi importante que as mulleres nos autoorganicemos, porque si esperamos a que nos axuden os compañeiros, que tamén o temos que esperar, pero que somos nós mesmas as que temos a forza de facelo e que temos que cambiar o mundo desde nós mesmas, non?